San Miguel de Catoira localízase ao norte do concello, na comarca de Caldas, cunha poboación en 1608 de 20 fregueses e 100 habitantes. No ano 1999 contaba cun censo de 1060 habitantes. O Instituto Nacional de Estadística cítanos no ano 2013 a 1201 habitante, 596 homes e 605 mulleres, cun padrón de 1170 habitantes censados en xaneiro do ano 2020, nunha superficie total de 701 hectáreas, algo menos que en 1833, que tiña unha extensión de 705 hectáreas. As datas nas que se rexistra por primeira vez o topónimo Catoira son posteriores ás de Oeste, do primeiro terzo do século XII. Segundo Frei Martín Sarmiento, o topónimo procede de Cetaria, sais por zonas seleccionadas para extracción de moluscos, aínda que máis crible é a do libro Toponimia de Catoira de Gonzalo Navaza. A historia documentada de Catoira coincide coa era xacobea. En fontes escritas a partir do século IX, amosando a Illa de Oeste como un lugar estratégico, dende o primeiro momento para a defensa de Iria e Compostela. Non quere dicir que non tivese prehistoria. Quedan testemunhas en monumentos megalíticos, cerámica e diversos achados castrexos, amosando especial interese a roda semifosilizada, estudada por Ferro Couselo. Na primeira mitade do século XV, Catoira víase designada nun área que comprendía boa parte de San Miguel de Catoira e Dimo. Descoñécese cando San Salvador deixou de ser parroquial. Mais, en 1526, unha das testemunhas do pleito, Tavera Fonseca, declárase veciño de San Salvador de Catoira. Un século máis tarde, o cardeal de Loio nunha visita a Dimo di: En 4 de mayo de 1608 visité esta iglesia, jurisdicción de Cordeiro. Tiene las ermitas siguientes, una San Salvador, que es la iglesia vieja, otra San Cipriano. Así, San Miguel de Catoira sepárase e quédase o nome, San Miguel de Catoira, onde radica a capital cunha extensión de 701 hectáreas. A tenor do ditare da Comisión de Toponimia da Xunta de Galicia, a 25 de marzo de 1982 amosa 50 entidades de poboación no municipio. Acolle Catoira 12 destas: a Corredoira, a Ponte, Aragunde, Barral, Casal de Mogus, Catoira de Baixo, Catoira de Arriba, Catoira do Centro, o Acheiro, o Outeiriño, Outeiro da Vila e Tras da Veiga. Compre dicir que outros autores citan outros núcleos, como é o caso de Gonzalo Navaza, que cita 14 núcleos: Aragunde, Casal de Mogus, a Corredoira, Barral de Abaixo, Barral de Arriba, Tras da Veiga, o Campo, Campelo, Outeiro da Vila, Outeiriño, a Ponte, as Gabeiras, as Lombas e Catoira. Tense falado dun certo renacemento do mundo indíxena, tanto nos sistemas organizativos como nas crenzas e formas artísticas. Mais no noroeste non podería ser tal, pois o mundo castrexo non chegara a desaparecer, aínda que si evolucionar, fusionándose e sufrindo unha mutua asimilación co romano, motivado polo afrouxamento do poder romano. É o emperador romano Caracalla quen concedía a cidadanía ao imperio. O ano 212 crea a provincia de Hispananova, identificable ca área norte peninsular. Máis tarde reorganiza a división territorial do Imperio Diocleciano no ano 305 e crea a Gallaecia como provincia dependente da diócese de Hispania, ligada ás Galias a cada sí a máxima extensión, deica o sistema ibérico abarcando toda a cunca do Douro. A chegada da xente xermánica documentase na metade norte de Hispania ao longo do século III. Non sempre de xeito pacífico. Pouco a pouco ían preparando o camiño ás oleadas dos séculos IV e V. No século V, os suevos afincan a Gallaecia, modificando parcialmente a composición social. Atopámonos nunha etapa de ameaza exterior e inquietude interna, que marca a evolución de Galicia como provincia do Imperio Romano.
Non é descartable nesas datas a utilización de algúns castos, xa non tanto como lugar de habitación permanente, senón como de sitio complementario para labores agrícolas, pastoreo, almacenaxe ou para usos defensivos ou estratégicos, como é o caso das Torres do Oeste, habitualmente usados como asentamento ou refuxo de gornicións, posiblemente de carácter privado. Serían soldados campesiños. A capital catoirense estivo en diferentes lugares: na Corredoira, no Barral e dende o ano 1900 en Outeiriño, na parroquia de San Miguel. Recén creado o concello, estivo a piques de desaparecer o 30 de agosto de 1856. Daquela, alcalde e conselleiros mandaron un escrito á Deputación Provincial pedindo a anulación do Concello de Catoira, propoñendo a adscripción ao Concello de Valga. Cousa semellante pedeu o Concello de Valga. A Deputación non acepta estas peticións. Así, o Concello de Catoira seguiu a súa andaina, independente do de Valga. Fíxose o edificio que albergaría o Concello no ano 1933 e a ampliación cara atrás no 1986. Trasladando as dependencias novamente en 2019 o novo edificio. Un serradoiro instalado en Catoira polo señor Parrado, un home con luces, decatouse asiña que unha fábrica en Catoira onde había moitos pinos era un bo negocio. Así foi. A falla de técnicos locais e persoal especializado na zona fai que empece a traelos de fora, mas asiña se puxeron o día a xente da comarca. Empezouse a surtir desta xente traballadora. O negocio marchaba moi ben, sen folgas, sen reclamación e con persoal barato. Parrado hinchábase a mandar cartos para o Banco de Deza, ata que un día este deu en quebra. Perdeu todo o capital co que movía a fábrica. Non lle quedou outra opción que empezar a declinar e non pagar os pinos que recibía, a non pagarle aos empregados, e todo lle viña en ribadero. Canso xa un día consulta cun abogado, contalle todos os seus múltiples problemas, e ante a súa sorpresa o abogado aconsellelle que morra. Parrado dille: morrer o carallo. Pero o home volta a casa, dándolle voltas ao conto, pensando ben, e poucos días despois salta a noticia de que morreu Parrado. Ao día seguinte a xente mira como pasa o enterro, como meten o ataúde na cova. Uns días máis tarde corre a voz de que o viran en Portugal. Oíde, que Parrado está en Portugal. Ante a insistencia deste dato, procédese a izar a tumba de Parrado, para ver quen era entón o morto, mas non había ningún morto, pois no nicho había un bo anaco de pino do mesmo peso que Parrado. Del non volveu saber, a fábrica della foi ao tacho. Mám doma křepelíčku a pěknou žežuličku, ty mu odvedu. Bude žežulička vyrážet Ježíška, u hlavičky jeho se dávat, líbez němu bude koukávat. Kukuku, zdrav budíš Ježíšku. Kukuku, zdrav budíš Ježíšku. Já bych rád k Betlému, k Ježíšku malému. Mám doma křepelíčku a pěknou žežulíčku, ty mu odvedu. Bude žežulička vyrážet Ježíška, u hlavičky jeho se dávat, líbez němu bude koukávat. Kukuku, zdrav budíš Ježíšku. Kukuku, zdrav budíš Ježíšku.